Bueno, boas tardes, benvidos a Voltas co Prato. Xa estamos felices. Por qué? Porque estamos ás portas da fin de semana. E dirá moita xente, bueno, pero que unha fin de semana con borrascas, con moita auga. Perfecto para aprender novas receitas e darnos homenaxes culinarias na nosa casa. Pero para iso hai que estar ben atentos a Voltas co Prato, como a fixeste onte, por certo. Moitísimas grazas por seguirnos tanta xente. Hoxe imos ter máis recetas. Así que entren, por favor, os nosos chefs. Forte aplauso para Xulio Mato e Merchi Rodal. Que tal? Como está a deusa? Adeus. A deusa? Sí. Deusa, como estás? Eu traio a música. Estou ben. Todo ben? Estou moi ben. A música traio eu. Bueno, foi unha semana intensa de loita en a Voltas co Prato. Xulio, bueno, foi moi ben. Despois xa sabes que Xulio sempre ten un intre para... Tropezo. Para tropezar, efectivamente. Estás Son moi preparado? É un don, normal. é un don. Estás preparados? Con ganas? Sí. De fin de semana tamén? Sí. Pero antes hai que traballar. Un poquinho, Home. un poquinho. É o que hai. Os pobres. Queredes saber a receita que temos hoxe? Sí. Nos la trae Carmen de Narón. Ola, chámome Carmen, son de Narón, eu tomo mel sempre polas mañás nas tostadas con mantequilla. Miña avoa xa tiña colmenas e acórdome de ir con ela a recollelo. Teño un montón de mel nos armarios e me gustaría saber se se pode facer outra cousa. A ver estes cociñeiros que recetas me poden dar, como podo usar o mel en outras cousiñas. Mando un saúdo para todos os gallegos. Bueno, que alimento, que maravilla o mel, eh? Sí. Fantástico. Cántame a proposta que nos O galego, gustou, sobre Carmen. todo. Mel galego, Ui, sobre todo. mira, xa rompín. Todo mel galego, É eh? mellor que non toque. O mellor mel que hai. Non rompa nada, No, Xulio. vou intentar non. Eu, na miña familia faise moito mel. Sí? Sí, meu tío fai moito mel. Un primo que teño pola outra familia tamén fai moito mel. Ti fas mel? No, eu cociño con mel. Cuidado, eh? Eu tomo mel pos catarros. Bueno, temos, é certo que a Sabella nos dá moitísimos produtos, vemos aquí a cera, o mel, e que ten moitas posibilidades culinarias, o mel, non? Tanto doce como salgada. Efectivamente. Que nos ides preparar hoxe? Eu algo doce. Claro, e adeus. Claro, está no limpo, os doces. Unha torta de mel. Torta de espectacular. mel. Sí, celestial, non diría máis. Nunca Madre. probei a torta de mel, seguro que é Madre. celestial. Madre. E ti? Pois eu vou rizar o rizo con mel. Eu vou facer o mellor plato que vou facer con mel, que é mellorar un plato xa que é bo. Vale. A ver, Eu hai un... non me Explícocho. entero. Hai o refrán por excelencia do mel é o mel sobre hojuelas. Efectivamente, Vale? Que cando unha cousa vai moi ben, só la podes mellorar con mel. como a nós. Vale, o mel xa o temos. Entón vou facer as hojuelas. Ah, vai facer hojuelas. Eso, que é unha prima non tan lonxana das nosas orellas. Gustou o chiste de Xulio? Non, un Me chiste, costou non, eso, non, un chiste. O chiste Costou, ven despois, costou. que está dicindo que as abellas dannos o mel, a cera e a la. Era o chiste que se me ocorreu antes. Oi, como estamos de venres. Bueno, imos facer unha cousa. Vemos que temos 12 contra 12, así que a cociñar. Veña, collede como faga falta. E vou contigo, Xulio, que vexo É que estás ben boísimo, simpático. é boísimo, eh? Sí, É boísimo. simpatiquísimo. Bueno, vou deixar aquí o mel que é para despois. E vamos a empezar ca masa das hojuelas, vale? Veña, imos. Non sei o que son. Vale, pois é unha masa frita que é típica da zona de Castilla e León, son nosos veciños, e é prima das nosas orellas. Mira, leva, moi sinxela. vale. Mira, un ovo. Mira que poquinhos ingredientes son, 70 centilitros, ou 70 gramos, perdón, de aceite de xirasol. Vamos a quitar todo isto de aquí. Ben. 45 gramos de anís, 12. Isto que vamos a facer é batilo todo. Vale, fantástico. De momento, cociña É con moi poucos sinxelo, ingredientes. Moi sinxelo. Unha conciña espartana. Sí, unha cociña de... Isto hai en calquera casa, incluso na vosa de solteiros hai... Bueno, Vale. habería que ver. Oxe Mira. repasarei ao chegar a casa. Mira, ahora Falando de casa, perdóname un segundinho, Xulio, se na casa queredes traernos unha proposta sobre mel, se vos gusta o mel, se sois apicultores, si queredes que vai a gañar Xulio ou vai a gañar Merchi, por favor, chamado 664-4834-19 e compartide o que queirades con nós. Dime, Xulio. É que nos salen nas redes sociais tamén, en @voltascoprato. Aí estás ti. Bueno, esta mezcla que fixemos, ahora botamos 300 gramos de fariña. Mira, mesturamos así un pouquiño cunha culler, enseguida vai nos empezar a formar xa a masa. E despois rematamos de amasar e xa está a nosa masa. Mira que Mescoas a sinxela. modiño e de fora cara dentro. Sí, vamos rebañando de fora para que nos vaya caendo para dentro e vaise cuarteando e vaise formando xa a masa, ves?
Sí, sí. moi sinxelo, e moi rápido. Que pasa? Con a que teñamos feita ten que repousar media hora na nevera, Bueno, nos faremos a nosa maxia. Eso, Pois xa está, mira, ahora que xa temos aquí mesturada, pasamos a meter a mau. Bueno, pois isto Pois parece xa que está lista, marcha. xa está. Sí, señor. Xulio ten ben controlada o que é a súa masa, de súa proposta, das súas hojuelas. Estamos de semana de pimba, Veña, baila. Eu podo bailar, ti tens que cociñar, Ya sabes, estaba mirando. Joder. Contame. Vou facer entón unha torta de mel. A base desa torta van a ser galletas. Unhas galletiñas con moito mel. Aquí hai 100 gramos de manteiga, 70 gramos de azúcar e 4 boas culleradas de mel. Recomendas algún tipo de mel? Porque hai nas claras, hai nas escuras. Claro, a min gustame, por exemplo, a de castiñeiro, sabes? Esa mel escura, ou ese mel escuro, doce, con sabor así un poquinho picante. Sí, ese que pique. Ese mel que me gusta a mí tamén. Claro, pois para estas galletiñas quedan ideales. Pero bueno, se tes unha multifloral tamén é espectacular. Vale. Ou unha de eucalipto, sabes? O que che guste. Unha graza tamén ir probando, non? Claro. Facela diferentes veces con diferentes meles. Pois vouche facer unha torta que leva como diferentes capas. A base son estas galletas de mel, pero despois leva capa de nata, outra capa de... Mirade. Que boa pinta, Que boa pinta. Esta é a base das galletiñas. Pero, perdón. Vou facer unha... Hola? Hola? Sí, están aí, Hola, están aí, sí. vou facer unha torta con galletas de mel que vai a levar capas. Entón, vamos poñerlle unha capa de crema de cacahuete, que solo son, perdón. Sí. Que pasa? Estou falando ali, estou che falando a ti. Bueno, non sei. poden comprobar que podemos facer un programa de televisión sen dormir. Non hai ningún problema. Crema de cacahuete, que son realmente cacahuetes moi ben triturados, outra capa de marmelada de frambuesas e outra capa de nata, que combina moi ben tanto con esa cremosidade dos cacahuetes como con ese toquiño fresco das frambuesas. Que ben o vende a deusa dos doces, dende logo. Quedou ben explicado, teño dúbidas. Sí, quedou ben explicado. E ademais, a tua voz tan melosa como mel, pois queda maravillosa. Bueno. Buah. É dicir, que imos facer varias capas, non? Sí, e aquí temos un toquiño de ron, Aí está. coas dúas xemas de ovo. En canto se disolva aquí a manteiga co azucre e o mel, botámoslle, sacamos con cuidadiño que queima, e botámoslle por riba as dúas xemas que levan o ron. E agora a fariña, 300 gramos de fariña. Dende logo, E o bicarbonato, para que queden as galletas crocantes. flipei. Aprendín esta semana que se empregaba bicarbonato na cocina. Para que quedan así crocantiñas as galletas. Vale, que non sabía estas cousas, Espero que esta semana tamén practicaras e fixeras bastante maxia, porque é preciso unha maxia, ademais, instantánea. Sí, pois iso é meu, maxia. Máis maxia. Porque, mira, aquí teño unha masa, a manteiga está derretida. É unha masa que queda bastante cremosiña, ves? Con isto non se pode traballar para facer galletas ahora mesmo. Digamos Teño que ten que quedar un remexer. pouco máis dura, non? Bueno, máis Claro. compacta. Temos que deixalo enfriar na neveira media hora, o sea que a ver que faz. Permítelle, maxia, potaxe. Aí estamos, fantástico. Mira. ¡Tachán! ¡Tachán! Sin fil. ¡Tachán! ¡Tachán! Aí estamos. Media hora despois, temos aquí unha masa que xa comprobas que a manteiga volveu a endurecer e xa se pode traballar. Parece como un tofe. Sí, Ten esa é textura. o efecto do mel. Ajá. Agora, temos que estirala. Precisamos un pouco fariña, Vale. Para que non se nos pega abaixo. claro. E con esta masa vou facer polo menos 6 galletas. Carai, van ser grandes as galletas, Sí, porque van a ser a base da torta, van a ser tamaño torta as galletas. Ah, vale. Vale, mira, teño aquí así. Facemos unha, dúas, Curioso. 3, Parece bastante 4, sinxelo de momento. 5, 6. Mira, podíamos facer dúas máis, pero non temos tanto tempo. A Oh. túa maxia non chega todavía tanto. Bueno, Hai que practicar. seguirei practicando entón. Bueno, quedas un pouco máis e ves como fago as galletas? Veña, sí, claro, gosto. Total, ese Xulio, xa polo que vin, non ten moito traballo. O meu está feito xa. E xa venres, xa... Bueno, está facendo cousiñas. Ahora vou por ti, Xulio? Mira, necesitamos un molde
para cortar as galletas, vale? Para que queden todas iguais e realmente poder facer unha torta bonita, alta e que sexan todas as galletas iguais. Que podería ser redondo ou cadrado, como Claro, quiramos. redondo ou cadrado. Teño, por exemplo, este molde pequeniño que tiña na casa, sírvenos perfectamente. Este quedouche de herdanza, porque novo non é. Eso é por metelo no lavavajillas. Pero hai que agardalo todo. As herdanzas son moi bonitas. Moi ben, claro que sí. E agora, na chapa do forno, deixamos por aquí. E mira, Agora vas ir montando. metemos tanto este retais, que despois empregaremos para o adorno final da torta. Hai que aproveitar, sí, señor. Non protestes ti. Mentres vas collendo retais e preparas todo Mira. isto, eu quero chamar xa a Carmen de Narón, que é a culpable, entre comiñas, de que hoxe cociñemos con mel. Forte aplauso para Carmen. Que tal, Carmen, como estás? Hola. Mira o que está facendo Merche. Unhas galletiñas. Unha Hola, torta de Carmen. mel. Hola, Merche. Mira, estou facendo unhas galletiñas. Estas van a ir ao forno. Quero facer 6 galletiñas, polo menos como esta. Tamaño torta. Porque vai facer diferentes capas, así, cara arriba. Así. Entón, aproveito tanto os retais como as galletas. Torta de mel, ti probaras isto? No, yo mis tortas de miel son las tostadas con mantequilla y miel. Que rico. Que rico Con tamén, manteiga e mel. Que rico. Sí, es mi desayuno. Fantástico. Mira, Paso facemos de las un. mermeladas y todo eso, pero A mí contou un paxariño que tivo tache moitos anos en Suiza. pues sí. E o costume de almorzar sempre con mel veu dali ou era xa daqui? No, bueno, allí se desayuna mucho con miel ¿Sí? también, sí. Pero me gusta a mel. Home, claro. Gustame mel. E a tua aboa tiña colmeas, non? A abuela tiña colmeas, acórdome de porque marchei con 11 aniños para Suiza. Ah, jolín. Entonces acórdome que ali detrás do palleiro, como se llame, había, non sei, 5 ou 6 colmenas e al lado tamén había un árbol que era como un perucho, las peras pequeñitas. Ah, sí. Y claro, tan dulces, yo quería ir a buscarlas, pero estaban las abejas por allí y nada. Y entonces la abuela me hizo, no sé, como saco así un cucurucho para poner allí unos guantes y podía. Un traxe de apicultor así feito na casa. Claro. Mira, Bueno, vou pues levar esto esta está primeira bastante bandexa, vou a facer 3 bandexas iguais. Maxia. Máis. Porque vai a ser unha torta por capas. Y cazas Entón, una por una al horno. Non, as galletas de 2 en 2 ou incluso de 3 en 3. Podería facer en 2 jornadas ter todo listo. 5 minutos a 210 graus. O forno potento e solo 5 minutiños. As galletas estarán listas. Fantástico. Perfecto. Merche parece que vai ben. Vai ben, E vente vai comigo, Carmen, porque Xulio, desta volta, dixo que ia facer pois unha homenaxe ao refrán máis coñecido sobre o mel. As hojuelas. Mel sobre hojuelas. Que cando unha cousa está moi ben, mellorámola con mel. Entón, teño aquí unha masa que, mira, teño vos as dúas para que vexades como está antes de repousar e despois. Eu hojuelas nunca oín. Eu non sabía nin o que era. Eu tampouco. Pero É unha, vamos é unha probar masa hoxe. moi parecida ás orellas. Se che gustan as orellas, vamos aí no camiño. Mira, esta é unha masa que ainda non repousou. Esta xa está repousada, como ves, está un poquinho máis asentada, un poquinho máis uniforme. Vale, esta estivo 30 minutos na nevera. E agora estou xa cortando. Eu estou cortando con este cortapastas, podémoslo cortar ou ben con cortapastas ou con coitelo normal, vale? E vamos facendo as formas que Mira vamos que a tíos, fretir. como fan as placas de lasaña que compras para cociñar. Sí, ¿Ves? sí, Non sabía. xusto. Eso compras nun bazar, Vale de nada. Moi pouco de efecto nos bazares e as vende as cousas económicas, vale? Entón, mira, unha masa finiña, o aceite ten que estar ben quente, e unha vez que queza vamos ir fritindo. Que como hai que ir pouco a pouco para que non se nos queimen, porque o aceite ten que estar ben quente, pois eu vou adiantando xa hojuelas para despois ir fritindo. Pois mira, aí as tes as hojuelas, Carmen. Despois hai nas que probar, Home, Sí, sí. A ver se che Cáchete gusta. mellor pinta así de entrada. as dúas son iguales. De momento vexo masa, así que non son podo iguais, decir pero non lle nada. perde ollo que está facendo Merche, Xulio. Así que... Bueno, xa estamos. Ti logo te contagiache de cañotas, Ti preocúpate. Bueno, son as cousas que un respira aquí no plato da volta sopa. Un aplauso forte para Carmen. Carmen, convidamos a sentar ali, non perdas ollo e despois a probar e a decidir. Temos chamada. Creo que se chama un nome que me encanta. Amable. Boas tardes. Boas tardes. Es de Arteixo. Sí, E es amable de verdade ou solo é o nome? son amable de verdade, máis de nome. Que bonito, que maravilla. Contanos, amable. Bueno, eu digo sobre o mel, porque eu, como traballei no frío, cando chegaba de noite, pois tomaba sempre a taza de leite con mel quente. Carai, eso quenta o corpo, E eu tiño que tomar, porque sempre collía moito catarro, e miña nai, pois, me mandaba tomar isto.
Claro. Porque traballei no puerto. E No entón Porto? pasaba moito frío no puerto da Coruña. Claro. E tomábalo xusto antes de deitarte, non? Antes, iba por casa, antes de deitarme, levaba... Ás veces ainda levaba comigo, tal. Maravilla, tamén para as infusións, non? Queda moi ben, botarlle un pouco de mel. Bueno, eu, para mí, sí, sigo facendo igual. Cando teño así que veño dun sitio e teño moito frío ou algo, pois tomo. Pois moitísimas... Decía o Despois amable, os fillos moitísimas... igual. Tamén lle gusto. Claro que sí. Pois moitísimas grazas por chamar, amable. Bueno, Moi nada, a amable. vos. Vale, a vos, gracias. Chao. Un biquiño. Veña, que teño a Merche e a Xulio concentrados, non nos vou molestar moito, vou vos contar un conto. O mel é un deses agasallos da natureza que sempre nos gusta ter na casa. Pero a quen lle debemos dar as grazas? Pois, para comezar, as abellas que traballan primavera e verán que non ten traza, todo o día de flor en flor. E non son flores calquera, castiñeiros, silveiras, carrouchas, eucaliptos. Galicia ten unha fantástica variedade botánica que fai posible que teñamos todo tipo de meles. Agora mesmo superamos as 30.000 colmeas dentro da ISP e contamos con alrededor duns 400 apicultores. Son unhas cifras excelentes, xa que somos os que máis mel certificamos de todo o Estado. Lembrade que o mel galego é alimento, pero tamén é patrimonio e historia viva do noso país. Xa nos contaredes que vos parecen as nosas receitas, que estarán, como sempre, en @avoltascoprato. E é certo que o mel é patrimonio e alimento, se emprega tamén en cosmética ou para facer tortas de mel, pero isto xa é unha cousa de deusas. Mira, canta maxia. Moi ben, Canto maxia, moi ben. Vení moita antes. Temos as galletiñas, ves? Que estiveron 5 minutos no forno a 210 graus. Temos 6 galletas, poderíamos ter máis, hasta 10 con esa masa, pero é suficiente. E temos tamén os retais, que os imos meter Que aquí ben nunha hulen estas bolsilla. galletas, A mel, claro. Moitísimo, sí. Queres probar un cachiño? Mira. Sí, por suposto. Colleste la indirecta. Podes Wow. facer un molde máis grande, unha torta máis grande. Claro. Ves? Moi ben, Con así máis que galletas e máis alta. aproveitamos eses recortes. Sí. Este despois será para o adorno final. E se Imos queremos alá, adornar, entón. quédanos para mollar no leite. Temos as galletas e temos agora 3 recheos. Temos nata montada, Vale. un pouquiño de azúcar moído e un chisquiño de vainilla. Temos a frambuesa e temos a crema de cacahuete. Que bonito. Vas a deixar a min escoller o recheo? Voulle botar todos os recheos. Aínda máis bonito. O primeiro, por exemplo, marmelada de frambuesa. Por qué? Porque a frambuesa ten un toque moi fresquiño e un pouco acedo que combina moi ben co mel e tamén coa nata. Que ben. Parece que estamos coitando unha receita de cociña, parece que estamos coitando algo de moda. Que bonito. Esta é a primeira capa, xa temos lista. Está. Se non lle gusta a alguén algunha capa, que non lla bote, sabes? Pero Que esta podemos xogar con combinación... outros recheos, non? Claro, outros recheos. Pero esta sí, a frambuesa. Despois a crema de cacahuete, que como che dicía antes, son solo cacahuetes machucados, non ten nada máis. Vale. Moi untuosa, pero cun sabor así cremoso, que combina, que queda sorprendente eso, coa frambuesa. E ademais, como ás veces a crema de Nota, Xulio, que cacahuete... está vendendo moi ben a receita, Sí, sí, estarías comprando ti. Que fala que unha maravilla, Deus, Claro, claro. Por eso é Deus, Claro. Se tes medo a que che quede ás veces a crema de cacahuete, que queda como que fai no padal, así un pouco, como que queda pegado, botaslle un pouquiño de mel. Merchi, ti que coñeces un pouco máis a Xulio, ahora quedou fastidiado, non? Non, Non, Eu? Non. Non estou facendo moito caso, irei para ali un pouco. Vale, Fai mira, o falta. seguinte capa só tes que saber que a seguinte capa é a de nata. E despois vou repetir. Moi ben. Esa será a miña capa favorita. Faina ben, por favor. Vou con Xulio. Escoita, pero podías quedar ali, ó. Como? Podías quedar ali. No, porque, por favor, quero ver como quedaron Mira. estas hojuelas. Mira como hinchan co aceite quente, como che dixen. Van facendo burbujiñas. Entón, agora temos que deixar que atemperen un pouquiño para botar o mel. Que pasaría se lle botáramos agora? Que licuaríamos o mel. Entón, queremos que arrefríe un pouquiño e despois botaremos o mel por riba, para que pare encima do Para que fuego. quede na súa textura, non? Eso é. Quedouche moi bonito, Xulio. Sí, non? Moi bonito, sí, Estarmo dicindo... No, pa de quedar verdade, ben, non? de verdade. Bueno, non sei eu. Claro, unhas máis que outras. Non sei que Quedaron ben creer, bonitas. non sei que creer. Home, que isto é caseiro, entón non pode quedar... Se quedase perfecto, parece queda perfecto, xa parece que comprado. Non é bo, non Tes é bo. razón, Proba sí, señor. se queres. Eso vai ser salgado porque non ten mel nin ten nada,
Isto que vai facer é absorber o sabor do mel. Tal cual, sí que me recorda a orella. Sí, verdad, porque ao final non deixa de ser o que che dixe, unha masa frita, super tradicional, moi rica, sencilliña, que ben ves que se fai con 4 ingredientes. Resultona, con un poquinho de masa ves que salen un montón. Pois chega o momento de facer a pregunta de concurso, unha pregunta que vale 50 euros. Como se chama o doce que fai Xulio? Ojuelas, Como se chama o doce que fai Xulio? ojuelas, Vai ben, Xulio. ojuelas, ojuelas, Ojuela. ojuelas. Bueno, pues ahora é simplemente fritir e esperar que tempere. Que rapidez. Sí, hai moita xente vendo por... Home, claro. Oye. Hola, boas tardes, Josefina. Josefina, Buenas tardes. Josefina de Ferrol, non? Sí, Ti gusta chomel? me gusta, sí. Mira, vouche facer unha preguntiña, vale? Que non che pareza mal, pero porque igual gañas 50 euros. Como se chama o doce que fai Xulio? Hojuelas. moi ben. 50 euros que vai cara a Ferrol. Que maravilla. Ti probaras as hojuelas? No, nunca. Eu tampouco. Pois estades a tempo de facelas que ben ves que son moi sinxelas. Moi sinxelas. Mira, Sí, ya. Josefina. Mira, Josefina, que maravilla. Tes aí. Ya tengo la receta aquí copiada. Tes as hojuelas de Xulio contra a torta de mel de Merchi. Cal vai gañar? Ay, las dos tienen muy buena pinta. Sí, pero... Grazas. Veña, hai que decirme, quen crees que vai gañar? Ay, es que la torta me gusta. Va, por Dios. Estás listo, Xulio. Pois Estás listo. estaba che señalando as ojuelas, eh? Un biquiño moi grande, parabéns, Otro para vosotros. Parabéns, Hasta luego, Josefina. gracias. Un biquiño. Bueno, que tamén é certo que la leva a receta un pouco máis elaborada. Ti ainda, no, todo... Mira, isto é para primeiro, pois de primeiro de cociña como a ti, cando teñades invitados que non hai que terlle medo a estas cousas. Merchi xa é para moi profesionais, hai que ter moitas Que cousas na no, casa. que é untar cremas Estamos- marmelada, crema de cacahuete. Claro, Xulio, hombre, isto, por A favor. ver. Pois ves, non é tanto que fixe entón untar. Aí está, Xulio sigue Bueno, eu sigo fetindo, isto vou empezar xa a separalas de aí, para que non... Porque recordamos que hai que botarlle o mel cando enfríen. Cando refríen un pouquinho. Entón Aí vou coller as que estén xa máis atemperadas. Mira, estas xa van, xa van. E aí é ahora cando Xulio comeza a remontar e que vai facer unha presentación. Claro, vamos a facer loca. unha chuladita. No, vamos a botar mel. Tampouco non vamos a... No, pero mira, vamos a botar mel, Por aí. pero da seguinte Eu maneira. creo que vexa de preto o que vas facer Carmen. Así que un forte aplauso para Carmen, que veña aquí a ver como cociñan Xulio e Merchi. Vete comigo, Carmen. Josefina, que chamou de Ferrol, non quería decir, pero lle tiña mellor pinta a torta de Merchi. Sí, Pero non vamos a atender primeiro o que vai facer Xulio. Que ele Bueno, sempre pues mira, sorprende. vamos a empezar a botarlle Ahora me... o mel, xa temos aquí as nosas hojuelas, e agora vamos a botar sin medo. Isto Sí. vai para gustos, que che gustan máis doces, pois máis mel. Simple, ¿no? Mira, Sencillo. moi sencilliño, e ahora aquí teño un poquinho de pistacho Qué picadito, bueno. que entonces temoslle un poquinho de textura. Que tío, porque parecía algo moi Que me sinxelo, muele. biches, e ahora é sofisticado. Claro, pero é super rico, é que é moi sinxelo, moi sinxelo, pero é moi rico. Si gusta moito o mel, que lle carga un pouco máis, Claro, Xulio. eso sí, Claro, eso despois pode, depende no, da voy xente, a poñer o que despois queira ao tarro. botar máis, efectivamente. botalle máis, ou que non. Voy a Vou poñer pedir ao un tarro. aplauso menos. grande para Xulio Mante, Moitas que aquí con gracias. tres cousas, mirad o que fai. A maravilla. Moitas gracias. Boa tarde. Tres cousas boas, hai que decir, que mel e galego, sí, señor. Queres ver como está Merchi? Vamos a ver, Merche, se acabou casi, non? Sí, xa teño a torta por todos os niveis e agora aproveitar os retales das galletas para machucalos e adornar un poquinho a torta por riba. A pinta, desde logo, bo. Grazas. Estou me dando conta Grazas, que non Carmen. podemos ser conformistas na cociña. Sempre hai que, non, xogar un pouco, adornar un pouco. Claro, mira, o sea, cunha tontería, porque realmente son os retais das galletas que non aproveitamos, pois mira que chulo. E Mira. unhas frambuesas por riba, recordando... Mira, Carmen, que detalle de Xulio que che está poñendo a mesa. Ah, Que detalle. é que menos Home, nada de poñer a deusa. Igual viu que a receita non ia moi tal e dixo, voy a poñer a mesa aquí a Carmen. a Qué ver, maravilla, é que Xulio. menos, Sí, non? señor. Eu poño a mesa despois frega Juan. Vale, fantástico. No, casi prefiero que non. Se non a pon el, alguén tena que pon. Está rematando aí. mira. Que pintazo. Bueno, vexo que tedes todo preparado, deixadme facer pregunta de concurso. De que a marmelada que usa Merchi na súa torta? De frambuesas. De que a marmelada que usa Merchi na súa torta? De frambuesas. Eu creo que quedou claro, non? Penso que sí. Bueno, pídovos un aplauso grande a xente de Narón para todo o que fan estes cociñeiros, que é unha maravilla. Vou te poñer aí, Carmen, no teu sitio.
Ei, teño que preparar, xa está. Ponte aí. Teño que Disfruta, cortar, Juan. Come, disfruta. Eu non comí nada, Y entón. decir, estás sin comer. Claro, por vai. iso. Oh, por favor, ¿cómo Por estás? vai. Esta Se muller sin veño comer. aquí a televisión Vai, gallega Fer. vou comer, non? Claro. Sí, bueno, normalmente moi comido non marchamos, pero... Fíxate. Está cortando unha tarta. Joa, ti tamén daría importancia a todo. A ver, Xulio, Non me fagas rir. non é por nada. Dios nos Mira, libre. mira, Vou mira as facer unha capas. pregunta, a ver, entendidos. Si non fixera ben a torta, o cortala, podería estragarse, non? Desmontarse Sí, todo. vale, eso é certo, eso é certo. Claro. Para mí que está medio congelada, Qué tensión ahora mismo, Merchi? Está, Que va, no, mira, está moi mira. ben. Está mirando todo Así. Galicia como corta la tarta, a ver si Mira, estraga así para todo. que se miren as capiñas, vale? Imos adornar un pouquiño aí o prato. Marmel, como tiña pouco, vai a botar máis. Vou adornar o prato. Esas abelliñas que ven por aí, ves? As abelliñas que andan por aí. É que todo isto debemos ya, evidentemente, os apicultores, pero as abellas. Qué maravilla, qué maravilla. Nos sempre decimos que hai que axudar e colaborar a hora de acabar coas velutinas e que non estraguen Sí, as nosas abellas. Bueno, Carmen, Vamos listas alá. as dúas propostas. Aí Merchina non quedou estamos. contenta, que ainda vai votar. no, Pues más. ainda lle vai botar 2 huevos fritos por riba, sabes? Este dixeches que había que esperar que se enfriaran un pouquinho, Sí, este non? está máis frío, dixo para despois, para que este un poquinho, non está moi As caliente. tácticas de Xulio, non? Que deixo de Empezamos por profinar. esto. Que quede o sabor o sabor voz despois. Aí está. Vas a levar, O mel, que alimento... Quen eu? Non, el, ti non. No, tería motivos tranquilamente para levarlas. Sí. Que maravilla o mel, que alimento, verdade? Sí. Este plato. Ademais, tantos meles diferentes, sabes? Con tantas... Que si é de eucalipto, que si é de queiruga, todos eses matices que ten cada un dos diferentes tipos de mel. Moi ben. Hola, boas tardes. Buenas tardes. María José, Sí, boas tardes. de Coruña. Sí, de Coruña. Chevaronmo ben. Vou che fazer a pregunta, De que é a marmelada que usa Merchi na súa torta? Penso ben. Pois usou frambuesa. 50 euros que van para Coruña. María José, gusta o mel? Gústame, pero tampouco é demasiado. Uso o mel para os catarros e para o dor de garganta. Moi ben, sí señora. Quen crees que vai gañar, María José? Home, Merecen gañar os dous. Grazas. gracias, María José. Grazas, María José. Eu pensei que viña un pero, merecen gañar os dous. Pero, bueno, pero eu teño o meu preferido. E que é? Bueno, penso que menos e máis, penso que a torta... Bueno, perdón, as hojuelas de Xulio... Moi ben. Moitas gracias, María José. Un biquiño, María José. Moitísimas grazas. Un pico para vos. Grazas. Xulio, Fan, Tes. Además, mans, cociñeiros, e aquí ven Carmen, viviu moitos anos en Suiza, que nos trouxe unha proposta de mel, que nos encanta, porque é un alimento que sempre queremos honrar. Tes que decidir o mel sobre hojuelas de Xulio Mato ou a torta de mel da deusa dos doces, Merchi Rodal. Eu non vos lo fajo moi complicado. Quédome coa torta. Merchi! Non baixa do Olimpo, sigue sendo a deusa dos doces. Aí a tedes, Merchi Rodal. Algún día habría que perder esta semana, Xulio. Algún día habría que perder esta semana. Oye, Estoy sin palabras. antes de despedir, moitísimas grazas polo recibimento. Moitísimas Estar gracias a esta ti por semana vir. con vos aquí de Moitas vacaciones. grazas a ti. Vale. Placer. Ahora quedou un nivel moi alto, a ver o que ven. A vindeira semana xa estará Fran Cañotas en A Voltas co Prato para traervos as receitas e esta competición maravillosa de cociña en directo. E é así, porque eu vexo na casa e disfruto. Aquí disfrutase máis, porque cando ves a tensión dos cociñeiros, que sempre teñen un sorriso, pero francamente, menxe apurados para cociñar todo isto en tempo e perfecto. Que teñades unha fantástica fin de semana. Ven mal tempo, así que collede receitas, mel e a pasalo ben, comendo. Un biquiño, chao, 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 chao.